Familias, hoxe pídovos que durante estas semanas traballedes cos nenos na casa as parellas dos números ata o 10. Esta é unha actividade que teñen totalmente interiorizada, pero que é necesario que vayan practicando todos os días na casa para conseguir que o fagan de forma memorística, de forma rápida. Isto vai ser moi importante para que a hora de traballar o cálculo mental sexan capaces de ter estrategias interiorizadas que lles permitan facer cálculos moito máis rápido. Entón, os pasos que tenes que facer con esta actividade é, primeiro, ler con eles moitas veces de forma oral cada casilla, pois, por exemplo, que números necesitamos para facer o 2? Pois necesitamos o 1 máis o 1, ou o 3 xa necesitamos dous números máis, o 2 máis o 1 e o 1 máis o 2, así con todos os números ata o 10. E despois, unha vez que o fagades, que o teñades traballado de xeito oral, incluso tamén o podes escribir, é dicir, tapades os números de abaixo e escribides, pois o 3, que números precisamos para facer o 3, e que eles o vayan escribindo. E outra das maneiras que tamén podes traballar con eles é a través do xogo. Teño aquí unhas, supoño que todos teredes fichas de parchís na casa, e podes xogar, pois, por exemplo, tapándolle, pois se estás traballando o número 6, tapadeslle algún número. Entón, con eles, colledes e decides que número temos debaixo da ficha vermella? Pois temos o número 5, porque para poder, temos aquí o número destapado 1, que número necesitamos? O 5. Que número necesitamos aquí? O 2. Que número necesitamos aquí? O 3. Entón, este é un xogo moi sencillo e moi simple que podes xogar con eles, que a eles lles vai a gustar e que deste xeito tamén practican estas táboas. Todos os días vou intentar que non leven casi deberes para que todos os días o que si traballedes, ademais da lectura, sexa esta táboa e que a repasen constantemente. O obxectivo é que a aprendan de memoria para despois, a hora de facer cálculos numéricos básicos, pois non teñan que estar a pensar ou utilizar os dedos para realizar eses cálculos. Estas actividade levarana para casa, pode quedar na casa, traballade a todos os días ou intentade que todos os días, inda que só sexa unha ou dúas veces, pois conseguir repetila. Saúdos.